Bo día, presentamos ao robot Coding Set, de Matata Studio. É un robot recomendado para nenos e nenas de 5 anos. Neste robot non fan falta pantallas. Este robot contén distintos retos, e un deles, por exemplo, é programar o circuíto e que chega ao final. Estes son os botóns de encendido, e aquí cárgase o kit. Xa trae os seus propios cargadores. Hai que encender tanto o robot como a torre de mando. Este kit contén un robot, unha torre de mando con cámara, pezas para programalo, unhas vallas, 3 banderas, 2 cargadores, un tableiro reversible, 3 libros con retos, unhas instruccións, un tableiro de control e unhas instrucciones cortas.